Pois saiban vostedes que a min chámame Lázaro de Tormes, fillo de Antona Pérez e Tomé González. Lembro agora algunhas das aventuras e desventuras que vivín cando era neno. No meu tempo, era costume mandar aos fillos a servir a casa de quen os quixera manter e ensinarlles un oficio. Un día, chegou ao mesón no que traballaba a miña nai un cego que necesitaba axudante que o guiara. A miña nai encomendoume a él e así foi como comecei a servir o meu novo e bello amo.